escoita, se me escoita. Se me escoita? Sí, agora sí, mellor incluso. Aquí unimos xente, a xente diversa. E é que cando os diferentes universos se comunican, o que ten que xurdir de aí é precisamente un vínculo de ser colegas. Non de estar facendo algo obrigado, sino porque se apetece. Lle preguntei ao xa van 8 anos e me acabo de atopar eles e é como se os acabara de ver onte. E entonces eso de integración quere dicir que facer amigos é traballar a gusto, pelear polas cousas, aínda que nos equivoquemos. Por eso yo os recomiendo que seáis muy atentamente todas las cosas que pasan, porque esto yo creo que tiene más importancia. No se queda solo en un proyecto escolar de hacer una película o hacer un corto, sino que va mucho más allá, es un proyecto de inclusión total. Eu creo que en Aspronaga, no servicio de ocio, o que buscamos son fomentar relacións persoais. Creemos que a verdadeira inclusión está aí, no fomento das relacións persoais de igual a igual. Porque simplemente o feito de dicir que era algo en coordinación, en colaboración, que falaba de inclusión, axuda a estes chavales a que poida haber outras realidades fora da que poden estar acostumados. A mí me ha gustado mucho este proyecto y con él he aprendido que, a pesar de las limitaciones que cada persona tenemos, con esfuerzo, trabajo y la ayuda de los amigos, todo se consigue. Hemos aprendido muchísimo de nuestros errores y hemos hecho nuevos amigos y esperamos que disfrutéis tanto como nosotros. Yo quiero dar las gracias, pues, no solo a mis compañeros, sino a los que hicieron que estos cursos hubieran podido existir. E nosotros somos lentos, 5 años caminando con máscaras, surge este, avanzamos, pero el cuento de la liebre y la tortuga lo sabemos todos, ¿verdad? Sí. Y la tortuga al final tiene un reflejo y al final a la meta puede que lleguen muchos, pero hay que llegar como hay que llegar. Entonces nosotros creemos que es importante el reflejo de la tortuga. Y la tortuga ya está cansada de que le digan qué lenta vas, yo soy muy rápido. A ocasión é poder seguir, non, con este traballo e completar un traballo, ademais, un proceso que eu creo que o bo que ten é que non ten fin, non? Porque xustamente engade todas esas dimensións sociais, pedagóxicas, didácticas, que complementan perfectamente o traballo iniciado e emprendido durante estes anos, non? E a xente, por natureza, somos medosos a todo o que descoñecemos, non? Cando un proxecto che dá a oportunidade de que nos coñezamos de igual a igual, que ben o expresastedes vos, aí xa nace o agarismo e nace a comprensión e nace a integración. El mensaje que yo tengo es muy claro. Hay idea, hay talento, hay capacidad de gestión para llevarla a cabo, hay artistas, aquí hay un talento que sale por todas partes, que se ve, que se nota, que aflora. Cuando empezó esto, yo tuve la idea de que esto era como un Lego, ¿no? Que al principio empezaron con 4 piezas para hacer una casita pequeña y ahora tienen tantas piezas que hacen castillos, ¿no? Y es un proyecto que es como muy orgánico, porque ¿no? Se va creando y recreando él solo y nunca sabes dónde va a acabar. Un na súa vida fixo cousas moi bonitas ao longo da súa vida, pero unha das cousas máis chulas que fixo na súa vida é participar face moi, moi, moi poquiño un graniño de area con todos vos e con todas vos en un día de cine. Sí. Un día me llevó una peli y vi la peli y pues bueno, allí había, pues estaba Eva, estaba Manolo, Miguel, estaba Mireia y dije, bueno, pues habrá que ir a conocer a las estrellas, ¿no? De que fixeron a peli fai 5 anos, foron moitas tardes que tomábamos cafés, e simplemente con ver a ilusión con que facían o traballo, con as ganas que o facían, e ver a ilusión vosa, vale a pena estar neste proxecto. E seguide traballando, porque as cousas, para que se vexan, a veces se traballa moito e non se ve todo. Pero ao final, o máis importante é a satisfacción que teñades vos de o que fixeches. Las primeras tomas fueron muy penosas. Primero que si uno aparecía con un reflejo, que si lo... Y yo lo sé porque los artistas tuvieron que repetir muchas veces, pero muchas veces las mismas cosas y eso aburre mucho. Bueno, también quiero agradecer a Yago, a Isa y a José que nos hayan ayudado a saber cosas que si no hubiera sido por esto nunca hubiéramos sabido. Ah, es verdad. A partir Iago, Isabel y mi amiga Fer. Muchas gracias para todos.